bos días, aquí estamos, na praia de Lobeiras, unha praia máis bonita da Costa da Morte. Viva a Costa da Morte! Hola, ¿qué tal? Aquí estamos, sentadillo nun sillón e parece que estamos nunha sala de estar, pero non estamos na sala de estar. Estamos nunha praia que a mí me encanta esta praia. É unha praia da Costa da Morte, é a praia da Lobeira, en Arón. Unha praia divina. Esta praia hoxe está invadida por cousas que podes encontrar que cando ti pensas na Costa da Morte dis que cousas hai na Costa da Morte. Pois pode haber de todo, o mismo que na Gran Avenida de Nova York. Aquí chega calquer cousa. Hoxe chegounos, estes días chegounos, pois un cargamento de lentillas. Lentillas da vista, o que pasa que as lentillas non fan daño. Pero viñeron co seu plastiquillo, con todo eso que contamina. E agora hai que retiralo, claro, ahora hai que retiralo. Pero bueno, malo será que non se acabe retirando, porque na Costa da Morte cousas peores tuvemos. Pero para que vexades que aquí temos de todo. Estamos na praia da Lobeira. É unha praia divina. Eu estou sentado nun sillón, que despois aquí. Pero detrás de min está a praia. E é divina. Praia da Lobeira en Arón, Camariñas. Viva a Costa da Morte!